O 2025 deixou pegada nas nosas vidas, desas pegadas que quedan gravadas na nosa memoria. Un tempo no que Galicia camiñou entre a incerteza, pero que soubo facelo con dignidade. Escoitamos enfermas e tocouche esperar aínda máis. E dis, basta. A vivenda non chega e non a alcanzas e dis, basta. Clamas en balde por reforzos na escola e dis, basta. E se es novo, pregunta si esta terra conta verdadeiramente contigo. Escoitamos o monte arder como se nos queimara por dentro e dis, basta. Vimos soedade, cansanzo e escoitamos ruido, moito ruido. Ruido de quen leva anos gobernando e xa non escoita. Ruido de quen promete moito, pero xa non chega. Pero o ruido tamén soa dentro, porque somos humanos, porque nos importan os feitos. Pero se algo nos sostivo este ano, non foi o ruido, foi a xente. A que nunca falla, a que empurra cando custa. O 2025 queda aquí, aprendido, vivido, sentido. Agora toca mirar ao 2026, facelo con cabeza, con máis corazón e con máis razón. E coa mesma idea de sempre. Escoitar, compartir, acompañar, gobernar. Moncho, Dime, mamá, que foi? ti non paras. Estamos todos aquí. A cea está casi feita. Xa sei, Galicia. Pero no Nadal o compromiso tamén é con nós. O meu compromiso segue como o primeiro día, ben o sabes. Veña, anda, non tardes. Non empezamos hasta que chegues. Chego en nada, agora nos vemos. Porque pase o que pase, esteamos como esteamos, hai algo que non cambia. E cando chama a familia, lembras para que loitas cada día.